A música seguirá soando este verán en toda a provincia grazas ao Rías Baixas Fest. Tras a crise do coronavirus, os festivais de música tiveron que adaptarse aos novos formatos da nova normalidade. Por iso este ano non haberá grandes concertos nin aglomeracións, pero si pequenas actuacións con capacidade reducida. Hemos adaptado nuestros eventos este verano para realizar acciones culturales que garanticen la seguridad de todos los implicados en ellas. Los formatos se reducen en horas, en aforos, los protocolos están adaptados a la nueva normalidad. Todas las empresas que estamos aquí hoy, que formamos parte, bueno, que organizamos todos estos eventos, formamos parte de un tejido empresarial que sustenta a gran parte de los trabajadores de la cultura y de la que viven muchas familias. Por eso es tan importante la continuidad no de alguno ni de los más importantes, sino de todas las empresas y todos los festivales que estamos hoy aquí. Atlantic Fest, Son Rías Baixas, Vive Nigrán, Sinsal, Revenidas e Portamérica. Todos estes festivais aprazaron o seu cartel deste ano para 2021 e este verán decidiron facer eventos máis pequenos. Por exemplo, o Atlantic Fest pasa a converterse en Atlantic en Butaca, cun formato reducido que se levará a cabo no Auditorio de Vilagarcía. Sabemos que el público confía en nosotros y recogemos ese reto de que vamos a hacer eventos seguros, responsables y sobre todo consecuentes con la realidad en la que estamos. Esperemos que sea un paréntesis lo más corto posible, que dure, pues, unos meses, un año. Si dura más, realmente creo que entre todos vamos a ser capaces de construir algo parecido a lo que hacemos ahora, pero de reconstruirlo y de superarlo. A pesar de que este ano non será o mesmo, a Deputación de Pontevedra quiso darlle a man á cultura galega e seguir financiando festivais coma estes. En total, a Administración provincial destinará este ano 225.000 euros ao Rías Baixas Fest. A Deputación de Pontevedra non fai outra cousa que o que ten que facer, que é apoiar a cultura, a música, o talento, a capacidade desa industria musical. Somos unha grande referencia nacional e temos que intentar selo tamén internacional, que xenera emprego, que ten a capacidade de que nos sintamos tan orgullosas e orgullosos, porque vós, todas e todos, facedes que nos sintamos moi orgullosas de ser da provincia de Pontevedra. Nos vindeiros días todos estes festivais irán anunciando a súa programación. Polo de agora descoñécense todos os grupos que pasarán pola nosa provincia este verán. O que si é seguro é que en todas as actuacións a música manterá viva a nosa ilusión para gozar o ano que vén máis ca nunca da nosa cultura.